Arrancan as obras de humanización da travesía que vertebra a parroquia ribeirense de Palmeira. A reforma busca dar prioridade ao tránsito peonil con beirarrúas máis amplias e accesibles, así como a creación de zonas verdes. O orzamento ascende a preto de 3 millóns de euros e as obras estarán rematadas antes do verán do vindeiro ano. Que tal, saúdos? Esta mañá visitou eses traballos a conselleira de Infraestructura xunto co alcalde de Ribeira. De contado, ampliamos antes titulares. Poio estrea unha bolsa de aparcadoiro para preto de 600 vehículos en Combarro. O Concello negociou a unión de 25 parcelas na contorna da Rúa Maceira, que suman preto de 5.000 metros cadrados. A superficie divídese en 3 zonas e 2 delas estarán reservadas pros veciños de Poio e pros residentes no centro histórico de Combarro. O PSOE de Lousame demanda arranxos na contorna do Museo Mineiro de San Fins. Os socialistas denuncian o mal estado en que se atopa un dos principais recursos turísticos do Concello. Dende o goberno local insisten en que a conservación deste tipo de recursos é unha prioridade. O Hospital do Salnés reacredítase como centro sanitario de referencia na humanización da atención ao nacemento e a lactancia. Trátase dun distintivo que outorga a OMS e UNICEF. O Hospital do Salnés conta con este recoñecemento dende o ano 2005. Vilagarcía converterase este sábado no epicentro do deporte inclusivo de Galicia. O recinto de Fexdega acollerá a 30ª edición dos Special Olympics. Nestes xogos minoritarios van estar implicadas máis de 200 persoas entre atletas e adestradores. Todos eles proveñen de 12 entidades sociais de toda Galicia, entre elas a Asociación Con Eles, que actúa de anfitrió a Vilagarcía. E xa coñecemos un dos grandes segredos mellor gardados do entroido pontevedrés. Rabachol non perde de vista a actualidade e por iso este ano rende homenaxe ao sétimo arte disfrazándose de director de cinema. Así chisca un ollo os premios Feroz que Pontevedra acolleu neste 2025 e acollerá tamén no 2026. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A conselleira de Infraestructuras desprazouse esta mañá ata Palmeira, onde comezaron os traballos de humanización da travesía que vertebra esta parroquia ribeirense. O obxectivo desta obra, que conta cun orzamento próximo aos 3 millóns de euros, é dar prioridade ao tránsito peonil con beirarrúas máis amplas e accesibles, zonas verdes e espazos de lecer. Buscar o mellor balance entre o tráfico e o núcleo de poboación garantindo a seguridade viaria. Esta é a finalidade das obras de humanización da travesía de Palmeira que hoxe comezaron a executarse. O proxecto, deseñado co asesoramento da Fundación Ría, pretende dar prioridade ao tránsito peonil, compatibilizando coa circulación de vehículos necesaria para vertebrar a parroquia. E como podemos encontrar ese equilibrio entre as calidades sociales dunha cidade agradable como pode ser esta and the regional and commercial priorities of a good traffic infrastructure. E as necesidades e prioridades da rexión en cuestión de tráfico. Actuarase sobre un treito de case 1 kilómetro da AC305 o seu paso polo núcleo de poboación. Ademais da renovación dos pavimentos e ampliación de beirarrúas, contémplase a sustitución das redes de abastecemento e saneamento pluviais. Renovaránse eses servizos dos que disfruta a poboación, nomeadamente o abastecemento de auga, a renovación tamén da liña de saneamento ou a recollida de augas pluviais que se verán melloradas. Tamén un aspecto fundamental para esta renovación é a accesibilidade universal, que calquera persoa, independentemente da súa condición física, poida discorrer por todo o trazado da AC305 no seu paso por Palmeira e que non teña ningún tipo de barreira nin de dificultade a hora de camiñar e de discorrer por esta estrada. Tamén se procederá ao soterramento do cableado aéreo e a creación de 850 metros cadrados de zonas verdes, coa instalación de mobiliario urbano para habilitar áreas de lecer para a veciñanza.
nova iluminación pública, novo mobiliario urbano, nova parada de autobús que tedes aquí o carón e tamén nova plantación vegetal que permitirá que veciños e tamén visitantes disfruten do paseo con esa sombra natural que nos dá a nosa vegetación. Sen esquecernos, por suposto, e isto é moi importante, da seguridade viaria, que é primordial en todas as actuacións que estamos a facer dende a Axencia Galega de Infraestructuras, ese calmado de tráfico que ben explicaba a enxeñeira, con el que se consigue con esa reducción de carrís, esa reducción de 50 a 30 os kilómetros de velocidade dos vehículos, que é fundamental para a seguridade viaria nunha zona onde debemos garantir esa seguridade do tránsito peonil. O orzamento ascende a preto de 3 millóns de euros e as obras estarán rematadas antes do verán do próximo ano. Miámolo en titulares, Poio estrea unha bolsa de aparcadoiro para preto de 600 vehículos en Combarro. O Concello negociou a unión de 25 parcelas na contorna da Rúa Maceira que suman preto de 5.000 metros cadrados. Por eles pagará aos propietarios un alugueiro de 25.000 euros ao ano. A superficie divídese en 3 zonas e 2 delas estarán reservadas pros veciños de Poio e pros residentes no centro histórico de Combarro. A parroquia de Combarro no Concello de Poio conta dende hoxe cunha nova bolsa de aparcadoiros. Son preto de 5.000 metros cadrados que, segundo os cálculos do goberno local, poden acoller ao redor de 600 vehículos. Había unha carencia moi importante de estacionamiento no que era na parroquia de Combarro e nos o que entendíamos é que había que buscar pois solucións inmediatas, é dicir, non foi un traballo fácil, a contribuir moitísimo, sobre todo en épocas de verán e en Semana Santa, a dar unha aportación maior para poder pois ter zonas de estacionamiento que tanto demanda existía en este caso, nesta parroquia e neste concello. Este novo aparcadoiro público e gratuito sitúase na contorna da Rúa Maceira, moi preto do centro médico e da zona comercial. Resulta da unión de 25 parcelas. Para facelo posible foi necesario negociar un aluguer cos seus propietarios. Finalmente o Concello aboará ao redor de 25.000 euros ao ano. É dicir, non é nada fácil poñer de acordo a propiedade de 25 parcelas, é dicir, e que son todas dependientes, é dicir, que dependíamos de para poder avanzar e chegar a outra punta, dependíamos, en este caso, pois de ter a autorización do anterior, e foi un traballo moi minucioso, é dicir, por eso nós tamén os queremos dar aquí moitísimas gracias aos propietarios, é dicir, que accederon e entenderon a problemática que existían. O espazo divídese en 3 zonas. A primeira está reservada aos veciños de Poio, que poderán estacionar os seus vehículos ata 24 horas seguidas. A segunda está aberta ao público xeral, cun máximo de 10 horas pros non residentes e de 24 pros que si o son. A última zona está reservada en exclusiva para os veciños do casco histórico de Combarro. Como temos unha sensibilidade especial e unha problemática especial que era o conxunto histórico, que é pois unha zona onde moitas persoas pois non teñen garaxes ou non poden acceder cos seus vehículos, pois hai o que é o P3, que sería pois unha zona que é pois exclusiva un pouco pensando nos veciños e veciñas do que é o conxunto histórico da zona de Combarro. O aparcadoiro inclúe tamén zonas reservadas para carga e descarga, permite dobrar as prazas reservadas para motos na Rúa Maceira e limitar o aparcadoiro ao máximo de 3 horas na parcela da Rúa Pedaporta, o carón do Centro de Saúde. Vilagarcía abordará a humanización da Rúa Vilaboa e da súa contorna. O Concello ten previsto actuar nunha superficie de 1.300 metros cadrados, creando unha plataforma única que dé a prioridade aos peóns e sexa totalmente accesible. Tras a actuación, mudarase o sentido de circulación e a intervención está case orzamentada en 400.000 euros. O prazo de execución é de 6 meses. O Concello de Vilagarcía actuará na Rúa Vilaboa. O Goberno local proxecta a súa humanización e mellorado firme nunha superficie de uns 1.300 metros cadrados. Si algo ha tratado de realizar sempre este goberno municipal é facer realidade as peticións que se fan nas diferentes zonas de Vilagarcía. Neste caso, en Sobradelo, pedíronolo fai tempo, escoitamos, se incluiu no programa electoral o compromiso de que se iba a realizar a humanización desta Rúa Vilaboa. Pois hoxe vimos a presentar o proxecto desta humanización da Rúa Vilaboa, cumplindo ese compromiso, como decía, que se asumiu coa veciñanza de Sobradelo. A intervención permitirá dar prioridade aos peóns, así crearase unha plataforma única fronte ao edificio de Procoarsa que será totalmente accesible. Ademais, tras as obras mudarase o sentido de circulación para acceder a esta zona, que se realizará dende as rúas Muiñeira ou Veiga de Abaixo. É un investimento moi importante, dos máis importantes que se vai
obras que se ten realizado, ou que se van realizar, mellor dito, dende que somos goberno municipal. Vai a ser un investimento que casi chega aos 400.000 euros, van a ser 395.000, e que se suman recentemente nesta zona aos que se acaban de rematar fai pouco, como é o Ceso Piñeiriño, con esa rúa Venceslao Fernández Flores, ou como a realización desa mellora de seguridade vial en Ameixeiras con as beirarrúas. Ademais, o proxecto contempla actuar na contorna da fonte e o lavadoiro de travesía da fonte. Aquí proponse unha calzada beirarrúas de pedra con acabado abuxaradado, convertendo nun espazo de lecer. Esa zona sí que se lle intenta manter, pois esa nosa pedra galega, ese enfoque moito máis patrimonial para nós e tan característico da zona. No marco da obra tamén se levará a cabo unha mellora nos servizos de abastecemento de auga, saneamento, pluviais, baixa tensión e iluminación. O proxecto ten un orzamento de case 400.000 euros e un prazo de execución de 6 meses. Outro proxecto, seguimos falando de infraestructuras, neste caso da conversión en autovía do corredor Brión-Noia. A Xunta publica hoxe no Diario Oficial de Galicia a aprobación do proxecto do trazado da primeira fase. Leva aparellada a declaración de utilidade pública, polo que se dispón a urxente ocupación dos terreos necesarios para a súa execución. A obra supera os 29 millóns de investimento e actuarase nun treito de 18 kilómetros dende Brión ata Martelo. A nova estrada contará con 2 carrís de 3,5 metros de ancho en cada calzada, beiravías de 2,5 metros exterior e 1 metro interior, así como mediana de 3 metros, dando continuidade ás características da autovía entre Santiago e Brión. Asinado o convenio pro novo Centro de Saúde de Caldas. O conselleiro de Sanidade pechou acordo co alcalde da vila nun acto que o rexedor cualifica de histórico. Logo de case 20 anos co proxecto a voltas, este convenio suporá un investimento de máis de 7 millóns de euros por parte da Xunta. Para iso queda pendente aínda que o Concello realice os trámites patrimoniais e urbanísticos precisos para a cesión da parcela aos Sergas. Así valoran este acordo o conselleiro de Sanidade e o alcalde aquí nunha entrevista en Canal Rías Baixas. Un acordo moi positivo, non? Un acordo moi esperado, non? Por lo tanto, bueno, é unha boa noticia para toda a población de Caldas, que Caldas vai ter un centro de saúde de calidade a altura do que merece Caldas e a altura das necesidades existenciais do siglo XXI. Prácticamente, no mesmo tempo que eu levo relacionado coa política, dende 2007, pois foronse ofrecendo distintas alternativas, distintos puntos xeográficos para facer ese novo centro de saúde. Uns con máis retraso que outros foronse descartando por distintas circunstancias, e agora xa levábamos un tempo con que parece que o definitivo era onde vai ser, que é detrás do cuartel da Guardia Civil, detrás da Escola de Música. E, bueno, dende fai un ano e pico xa, aprobouse por unanimidade o borrador do convenio, e levábamos un ano e pico pois esperando a que se producira esta firma. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, anuncia investimentos en infraestructuras portuarias e muros por un importe de máis de 800.000 euros. Entre as actuacións presentadas figura a reconstrución dun treito de Peirao na dársena interior e tamén a mellora da rampla no porto de Esteiro. Acompañado polo presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, e xunto coa alcaldesa María Lago e o patrón maior Daniel Formoso, o conselleiro do Mar Alfonso Villares anunciaba diversos investimentos en infraestructuras portuarias na localidade por un importe de máis de 800.000 euros. A primeira das actuacións proxectadas será a reconstrución dun tramo de Peirao na dársena interior do Porto Muradán, a outra a mellora da rampla do Porto de Esteiro. Segundo explicou o propio titular de Mar, os dous proxectos serán executados ao longo da presente anualidade. Facer unhas obras de remodelación en este porto interior de Muros, un total de 360.000 euros que se van a invertir en esta actuación, obra que xa está licitada e que pensemos unha vez que esteña xa adjudicada que se poida realizar xa en este próximo ano. O plazo máximo de execución son 6 meses. Tamén en Esteiro vamos facer outra actuación, a rampla de
en este caso tamén para o sector da cofradía, ou unha inversión de 160.000 euros, tamén outro proxecto que non está licitado, pero vai se licitar en próximos días e tamén que pensamos ejecutar en próximos anos. Tanto a confraría como o Concello agradeceron o investimento, xa que virá a dar resposta a vellas demandas. Estamos falando de dúas obras moi necesarias. A rampa de Esteiro leva décadas de demanda, polo que benvida sexa por fin, xa que era unha reclamación moi importante por parte de distintos sectores relacionados co entorno do mar, e así como as melloras para a integridade deste peirao no que estamos agora mesmo, que resulta tamén tan importante. Agradecerlle á Consellería, por suposto, e a Puertos, todo o que se faga no Concello todo é bo, e máis por o sector do mar, o da rampa de Esteiro, como ben viñamos dicindo, é algo que levamos moitos anos dicindo, porque o necesitamos. Moitas veces houve caídas ali cando se descarga o marisco, é algo que vimos demandando desde hai tempo. Entonces, pues bueno, esperemos que esta vez sea de verdad. Nesto xa sabemos que o mantenimiento, como o que está pasando aquí, pois hai cousas que se van deixando, que é o que pasa moitas veces, e depois pasan cousas por non ter o mantenimiento a tempo. Durante a visita a Muros, o conselleiro tamén anunciou o inicio das obras de sustitución das luminarias portuarias por outras máis modernas de tecnoloxía LED e con control telemático, nas que se investirán uns 233.000 euros. O PSOE de Lousame demanda arranxos na contorna do Museo Mineiro de San Fins. Os socialistas denuncian o mal estado en que se atopa un dos principais recursos turísticos do concello. O PSOE de Lousame denuncia o mal estado en que se atopan os accesos e a contorna do poboado mineiro de San Fins, un dos recursos turísticos máis visitados do concello. En concreto, chaman a atención sobre o mal estado da varanda ao comezo do paseo fluvial, que mesmo pode supoñer un risco para os visitantes. Os accesos son precarios, porque se ves da zona de Boiro para vir nun vehículo pesado como un autobús, pois son moi... están peor que hai 40 anos os accesos. Hai xente que ven a marcha realmente desolada, porque isto xa ronda a seguridade vial da xente que ven aquí, porque aquí é fácil ter un accidente, hai cravos oxidados por aí, hai risco de caídas ao río, aí hai un parque infantil, donde por detrás do parque infantil pois hai barandas rotas. Entonces antes pois a xente aínda viña a comer no verán aquí, viña a pasar unha tarde aquí e agora non pode. O voceiro socialista considera que o mal estado da instalación débese á falla de mantemento, daí que o concurso para a explotación do restaurante quede deserto ano tras ano, o que implica un deterioro do local e a falla de servizos para os visitantes. Os concursos quedan sempre desertos, pero é normal que queden desertos dado que o estado no que nos encontramos, non? Eu creo que non é só aquí en San Fins, sino en todos os outros está pasando o mesmo. Parece que o Concello non aposta polo turismo que temos aquí e agora encontrámonos que non hai un mantemento para ter isto máis ou menos ao día e que estea regular, non? Xa non falamos de que estea perfecto, pero polo menos que se poda vir e a xente que veña que marche contenta de aquí. Dende o PSOE instan o Executivo local a facer unha aposta clara polo turismo mineiro, cun modelo sostible que poña en valor o patrimonio industrial do municipio. Pola súa banda, dende o Concello insisten en que a conservación dos seus recursos patrimoniais e turísticos é prioritaria. Indicaron que hai tempo que teñen encargada unha nova varanda e están á espera da súa chegada para proceder á sustitución de todos os elementos danados. A Asociación de Empresarios de Ribeira vai sortear 1.000 euros a gastar nun só día co gallo do Día do Pai. Vémolo logo da publicidade. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Hospital do Salnés reacredítase como centro sanitario de referencia na humanización da atención ao nacemento. Trátase dun distintivo que outorga a Organización Mundial da Saúde e UNICEF. O Hospital do Salnés conta con este recoñecemento dende o ano 2005.
Dende hai 20 anos, o Hospital do Salnés é un centro IAN, o que é o mesmo un hospital que atende as directrices da Iniciativa pola Humanización da Asistencia ao Nacemento que impulsa a Organización Mundial da Saúde e UNICEF. 2 décadas despois, esta mañá tivo lugar o acto de reacreditación deste distintivo que certifica o compromiso do hospital coa asistencia humanizada ao nacemento e a lactancia. A través de la humanización de la asistencia a los recién nacidos y sus familias, se pretende algo tan elemental y a la vez tan beneficioso para la sociedad como es la adopción de prácticas que protejan, promuevan y apoyen el parto humanizado y la lactancia materna desde el nacimiento. Por ello, se hacen necesarios compromisos como los que están detrás de la Iniciativa para la Humanización de la Asistencia al Nacimiento e a la lactancia. O acto asistivo a parte do equipo humano implicado no proxecto tamén os conselleiros de Sanidade e Política Social. Ambos puxeron en valor o compromiso dos profesionais do centro que garanten que todas as nais e os seus fillos reciban o apoio necesario para iniciar e manter a lactancia materna con éxito. Felicitar a todos os profesionais que forman parte deste hospital público e tamén de toda a área sanitaria, sobre todo felicitalos porque este hospital se reacredita como un hospital amigo da infancia e o fai ademais con da man dunha entidade que é unha referencia non solamente en Galicia, en España, senón en Europa, como é UNICEF. Fabiola García e Antonio Gómez Camaño aproveitaron tamén para visitar a área materno-infantil do hospital para dar conta das novidades da cesta benvida da Xunta, coa ampliación do calendario vacinal e o cribado neonatal. O novo modelo incorpora a carpeta Coídate, Coídame, máis práctica e que incide na prevención e no diagnóstico temperá de posibles enfermidades, incorporando o material axeitado para facelo cribado. Cribado neonatal, como todos sabedes, temos o cribado mellor de España neste momento, con 51 patoloxías, 37 que son patoloxías primarias e 14 que son patoloxías secundarias, un cribado que se leva facendo xa desde o ano 2000, un cribado que ha permitido cribar, vaga redundancia, a cerca xa de medio millón de nenos e que ha permitido detectar 705 enfermedades que podemos considerar raras, ¿no? Este pequeno, que se chama Pablo, converteuse nun dos primeiros pacientes do Sergas en recibir esta nova cesta benvida. Kogami e a firma de alimentación animal Pet Select con sede na Pobra veñen de suscribir un convenio para fomentar a inclusión das persoas con diversidade funcional. A través desta nova alianza, as dúas entidades comprométense a levar a cabo accións conxuntas para eliminar barreiras de acceso ao mercado laboral, reducir os niveis de desemprego no sector e crear oportunidades reais de desenvolvemento e promoción profesional para este colectivo. Dende hai 18 anos, Kogami ten en marcha un servizo de intermediación e orientación laboral no Barbanza, que ademais de Pet Select xa leva contactadas preto de 250 empresas para informar das posibilidades de incorporar persoas con discapacidade aos seus cadros de persoal, favorecendo así a súa inclusión sociolaboral. E Vilagarcía converterase este sábado no epicentro do deporte inclusivo de Galicia. O recinto de Fexdega acolle a 30ª edición dos Special Olympics. Nestes xogos minoritarios van estar implicadas máis de 200 persoas entre atletas e adestradores. Todos eles proveñen de 12 entidades sociais de toda Galicia, entre elas a asociación con eles que actúa de anfitrió a Vilagarcía. Un evento que, máis alá da parte deportiva, busca visibilizar as potencialidades das persoas con discapacidade intelectual. Esta mañá tivo lugar a presentación na Casa do Concello de Vilagarcía, nun acto no que tamén estiveron presentes representantes da Xunta e da Deputación de Pontevedra, que xunto co Concello colaboran na xornada. Nesta actividade que vamos facer o próximo sábado aquí en Vilagarcía van ser todas persoas con grandes necesidades de apoio. Por lo tanto, o noso deporte non o vemos como un instrumento de alta competición, sino de rehabilitación, de estimulación, de convivencia e, sobre todo, de apoio a aqueles que máis os necesitan. E Vilagarcía, o Concello de Vilagarcía, a Xunta de Galicia e a Diputación pois fan capaces estas posibilidades para aquelas persoas que menos oportunidades teñen. Dar as gracias, evidentemente, a Special Olympics por acordarse de Vilagarcía, porque para nós é unha honra. Vilagarcía é un sitio no que se celebran moitos eventos culturais, moitos eventos deportivos, pero hai algúns dos que, sinceramente, eu creo que nos gusta presumir un pouquiño máis, e se de algún temos que presumir da honra que para Vilagarcía pois poder celebrar un evento como este deste Special Olympics. Por eso hai tantas edicións, por eso van a continuar nos próximos anos todas as iniciativas que queira Special Olympics.
A Asociación de Empresarios de Ribeira sorteará 1.000 euros a gastar nun só día co gallo do Día do Pai. A campaña, que conta con preto de 40 negocios participantes, desenvolverase dende este xoves ata o 19 de marzo. Preto de 40 establecementos participarán na terceira campaña do Día do Pai que pon en marcha a Asociación de Empresarios de Ribeira. Ademais de comercios, haberá locais hostaleiros, salóns de perruquería e beleza, talleres mecánicos e representantes dos máis variados sectores. Este ano ronda máis dos 40 participantes, tanto en sector comercial, hostelería, restauración, peluquerías, un pouquiño un amplio sector do que cada agraciado deste premio de 1.000 euros pois terá que consumir en cada un destes sectores, tanto sea en tema de restauración, en tema de hostelería, en tema de comercio, en tema de peluquería. En ese sentido, pois, bueno, queremos manifestar o noso agradecimiento a estos comercios que participan con nós. A dinámica para participar é habitual nas campañas da asociación. Os clientes deberán rexistrar os seus tickets de compra a través dun código QR na páxina web da entidade. Os que o fagan dende mañá ata o propio día 19 entrarán no sorteo dun único premio de 1.000 euros a consumir nun só día. Esta campaña, que se inicia a partir de mañán, acabará o día 19. A campaña, como todas as que estamos levando a cabo a través da página da Asociación de Empresarios, onde se teñen que registrar e subir un ticket de compra, e despois, pois, a partir do 19, pois, sortearase a un solo acertante, non? A un solo, digamos, a un solo agraciado. O sorteo terá lugar o 20 de marzo na sede da patronal. Xa coñecemos un dos segredos mellor gardados do entroido pontevedrés. Rabachol non perde de vista a actualidade e por iso este ano rende homenaxe ao sétimo arte disfrazándose de director de cinema. Así chisca un ollo os premios Feroz que Pontevedra acolleu este 2025 e acollera tamén no 2026. Este ano incorpora tamén unha chapa do 8M co lema O feminismo mellora o mundo. Como é tradición, o loro que recrea a popular mascota do boticario Perfecto Feijóo leva a asinatura da Asociación Recreativa de Xeve. Trátase dunha peza de case 3 metros de altura e 260 kilos de peso. Rabachol está exposto na Praza da Peregrina ao lado da recreación da botica e presidirá todas as citas do entroido de Pontevedra. A súa incineración será o sábado e con ela despedirase un ano máis esta festa na cidade. Bueno, Entroido segue sen parada en Pontevedra, onte a cidade vestiuse de pirata para celebrar esta festa temática. Pola tarde, a cativada foi a protagonista. Para eles actuou na praza da Ferrería Uxía Lambona e a banda Molona, enchendo de música e animación e atigando tamén esta céntrica praza da cidade. A festa continuou ata altas horas coa chegada dos barcos á noite pirata en recordo do bucaneiro local Benito Soto. Todo animado por unha multitude de pasarrúas. E Boiro viviu o martes o día grande do Entroido co concurso de disfraces e carrozas que repartiu 4.600 euros en premios. Na categoría de carrozas impúxose unha viaxe no tempo, seguido das Galaicas en Río e Aquelarre Valquirio. O Cine Avenida resultou gañador da modalidade de grupos. Completan o podio Canguritos Park, o Circo Xirarei e Saqueadores Nórdicos. Na categoría individual, o primeiro premio recaeu no Minotauro, seguido en segundo posto polos Gamusinos. O terceiro e o cuarto premio foron para o Furby Remolón e a Colmea e a Raíña, respectivamente. A lista de premiados e a información para efectuar o cobro xa está disponible na web municipal boiro.gal. Bueno, pois así rematamos, pero atención porque agora, dentro duns minutiños aquí en Canal Rías Baixas, poderán ver a primeira semifinal do concurso de Murgas de Pontevedra e se o prefiren a través da nosa páxina web canalriasbaixas.com poden ver tamén en directo a segunda eliminatoria, neste caso esa segunda semifinal do concurso de Murgas de Pontevedra. A actualidade tamén continúa, xa saben, na nosa páxina web e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.